Que foi de ti? Onde estiveches metido? Tiveronte detido por corrupción do meu corazón. Que foi de ti? Onde estiveches metido? Tiveronte detido por corrupción do meu corazón. Eres un conductor interrupto e pensas que eres o único do mundo. Non sabes en que rumbo has de ir. Vas picando de flor en flor e pensas que eres unha especie de flor. Fixeches nada, só a quedei moi decepcionada. Fume de festa, sentí estar aquí. Eu pasando ben, xa me olvidei de ti.